Se cuadra levamos xa 15 días. O 2 semanas, eh. Lo único bueno es que te me estoy poniendo moreno. Sí, pero mentre nos poñemos morenos, sabe Dios como irán os negocios. Tanto loitar para conservar a fortuna dos teus pais e míranos agora. Perdidos nunha illa, non sabe nin Dios onde estamos. Sí. Ay, Alfredillo, ¿cómo te nos tenemos que ver, eh? Nosotros que nunca te tuvimos que trabajar, eh. Y míratenos ahora, lavando nuestra ropa sin jabón, sin plancharla, teniendo que hacer nuestra comida. Mira, tú mira, mira cómo te tengo las uñas, eh. Oh, que horror! Parecen as dunha secretaria. Menos mal que se salvaron eses dos parviños de aí tamén. Que iles pescan e cociñan. E se é por nós, nin pescar, sabe? Ay, Alfrediño, esos dos te son unos parvos, eh. ¿No ves que te les tocó el cruzar en una rifa? No te entiendo cómo te podíamos viajar en el mismo barco, eh. Tes toda a razón. Pero ahora estamos xuntos en esto. E iles pescan e cociñan. E nos, mira. Ay, Alfrediño, pero que son diferentes, eh. Aún te hai clases, eh. Aún te hai clases, eh. Habrá, habrá. Eh! Atopamos algo! Atopamos unha cousa! Que? Un pulpo! Oh, por fin vamos comer algo máis caro que comemos sempre. Oh, unha nécora, unha nécora. Un churrasco. Oh, estou tan canso de comer pescado. Claro, pero estamos nunha illa deserta. É que máis hai? Pescado. Xa. Pero un churrasquiño entraba ben, eh? Oh, claro que entraba. Ti pensas que se tuviéramos aquí unha vaca, a vaca iba a comer o pescado? Xa. Bueno, pero a ver, que atopaste? De saber, ven. Pois é que aínda non o sabemos, porque está dentro dun baúl. Pois habrá que abrilo, que igual é comida. Sí. Ay, Alfrediño, pero qué pesado estás con la comida, eh. ¿Oísteis? A lo mejor que es un baúl con tinte para el pelo, pintura para las uñas, eh. Pero, muller, quen había andar por aí cun baúl cheo de pintura das uñas e tinte pro pelo? Ay, yo te llevaba uno, eh, pero el chido no, eh. Chido no. É mellor que fora unha radio. Así podíamos chamar pa que nos viñeran buscar. Pa que nos veñan buscar. Sei que estamos de vacacións. Non temos jefes, non temos horario. Estamos comendo sano. Ah, Pero, Paquito, aquí no te hay nada que hacer. Esto te es un aburrimiento, eh. Non haberá nada que facer, pero aquí por lo menos non temos que... Mira, eu estaba hasta os collóns de traballar todos os días e pa qué? Pa non ganar un peso. E total, cando tiñas algo aforrado, viña echar un imprevisto e ala, a tomar todo polo cu. E aquí por lo menos non temos que pagar nin gastar nada. Aquí non hai nada, burriño. Como que non? É que hai comida, hai tranquilidade, hai que Home, María Leva. Comida non, hai pescado. E tranquilidade tampouco, que eu non sei como van os negocios. E póñome moi nervioso. Ademais, é outra cousa, teño que esperar a que pesquedes algo. Que o cociñedes, que non poñades horarios ni nada. Eu, de verdad, estou alucinando. Tranquiliño, home. Tranquiliño, relaxa, tome. Mira, ainda che vai dar un infarto. E cando veña aquí a ambulancia, vas a estar máis seco. Ese pescado que leva aí ao sol, 2 semanas. Tranquilo, home, tranquilo. A ver que? Imos buscar o baúlo. Ao mellor hai un barco dentro e seguimos o cruceiro. Ay, no, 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 no. Si te hay un barco dentro, te nos volvemos para la civilización, eh. Ah, te va a haber un barco en un baúl. Ah, Alfredo, vámonos buscar porque é grande e aínda pesa. Vámonos buscar, vámonos buscar. Hai traballo, de verdad. Vámonos buscar, tío, hombre. Vamos, vámonos buscar. Ay, María Carmencita. ¿Y a ti qué te gustaría que tuviera en el baúl, eh? Pois eu que sei. Calquera cousa que nos axudara a estar mellor aquí. É que estase tan ben. Ah, pues yo... Ay, a mí que me gustaría que tuviese un aire acondicionado, ¿eh? Porque es que cuando te pega el sol... Xa, muller, pero é onde enchufabas? Ay, mujer, si tuviera un aire acondicionado te traerá enchufe, oh. Ai, xa, claro, sí. ¡Oh! O a lo mejor te viene un globo aerostático y te nos podemos marchar para la casa, ¿eh? Pero, muller, que ganas tes tú de ir para casa? Así que estamos de maravilla, estamos como de vacacións. Que vas facer tú aí? Ay, pues estramballarme al sol, mirar para el aire, hombre. Pois eso xa o fas aquí. Eu se me vou, teñoche que traballar e aguantar o baboso do meu xefe. Bah, todo o día a correr para un lado e para o outro para ver se dou pagado as facturas. No. Aquí estamos che moi ben, déixame por lo menos unha temporadilla. Ay, Mari Carmencita, eso es que te estás muy mal organizada, ¿eh? Mira, yo te tengo gente que te trabaja para mí. Yo no te tengo que trabajar, yo te soy la jefa, ¿sabes? Entonces yo te puedo ser toda lo babosa que te me dé la gana. Además, los cuartos no te son un problema, ¿eh? Haz como yo, ten cuartos. Claro, pero se tivese diñeiro tamén había ter medo que mo roubasen. Ay, Mari Carmen, para eso te tenemos cámaras de vigilancia por toda la finca, para que los de la seguridad te sepan si alguien te nos quiere entrar a robar, oh. Ves? Outra vantaxe de estar aquí. Quen nos vai vir roubar? E ademais, que nos veñen roubar unha presa de area ou? Ay, Mari Carmen. Vamos, Paco. Ei, veñen. Aí. As pernas tiradas, hombre. Vamos, Paco. Aí. Pousa despacio que ainda te derrengas. Aí. Isto pesa como a demo, eh. Ay, Paco, por fin podemos comer algo que no sea pescado. Ay, Alfredillo, pero qué pesado estás con la comida, ¿eh? A ver si tes una radio o unas bengalas y te nos vienen a rescatar, ¿eh? Sí, ó, ou unhas hamacas para dormir máis cómodos. Eso sí. Bueno, o que haxa émolo saber cando abriamos. Veña, dalle, Paco, aí. Non abro. Pues lo que te nos hacía falta ahora, ¿eh? Que no se te pudiera abrir, oh. Pues rompelo, punto, veña, Veña, rompe. veña, no, rompelo non, eh? Que nos pode ser de utilidade. É mellor abrilo con cuidado. Claro que sí. Guarda, hai ferramenta dentro para poder abrir. Ah, Ay, Alfredillo, pero tú eres parvo. Aunque tuviera ferramenta dentro, tú no la sabrías usar, ¿o qué? Además, tenemos que pensar qué es lo que te vamos a hacer con lo que te haya dentro, ¿eh? Abrilo, veña. Pero vamos a ver, abrilo, se non sabemos o que hai dentro, como imos saber o que facer? Se cuadra, hai algo venenoso dentro, que hai que pensar en todo. Hola! Quen había andar cun baúl cheo de veneno? Ay, espera, ou unha bomba. Unha bomba. Oh. Eu desenténdome de todo, a ver si vais compar, ¿no? Sí. Es que lo mejor es que te lo encontrasteis vosotros, ¿eh? Seguro que lo que está ahí dentro no te va a valer para nadinha. Bueno. Si é comida, sí que vale, ¿eh? Sí. Ay, Alfrediño, qué pesado. Yo no te quiero saber nada. Bueno, eu tampouco saber nada. Total, si é comida, seguro que está preparada. Mari Carmen, abre ou non abre? Non abre. Non, yo non abre. Van ter razón estes pijos. Pois igual, Total, non nos vai servir para nada. pois igual tedes todo razón. Será mellor deixalo. É mellor irse bañar en pelotas á playa do lago. Vamos, bañamos en pelotas. Verdad que a min pódeme a curiosidade. O importante, ao final, é sair desta illa. Así que habrá que abrilo. Non sei. Nada, Espera, que vin unha cousa ali para poder abrir. Vas. Oye, que no te abre, ¿eh? algo que nos axuda a vivir aquí, pois vai nos ben, a ver, a ver. Ai. Ai, Mari Carmen! Ai. Picarona, eh? Tamén tes curiosidade, como a min, carallo. Claro. A ver, dalle. Oiche, pensei nunha cousa eu. Isos dous son medio parvos. É ricos, é ricos. Sí, ricos sí, pero medios parvos tamén, eh? Porque pensar que alguén pode traer unha bomba dentro dun baúl. Ai, Esa Alfredo é máis burro, ten cada cousa. Pois anda aquela. Oh, pa dalle de comer á parte. Xa che digo. Ai, ai, animal. Así que abriendo el baúl sin nos decir nada, ¿eh? Ah, pero se vos desentendestes vos de todo. Ay, pero si te hai algo bon, no, ¿eh? Bueno, o que sexa, émolo saber cando hablamos. No. Eu teño un pau pa abrilo. Carallo, tes un pau? Sí. Pois dalle, me cago en, dalle. Uy. Nada, sí, no. ¿Qué va? Ten, no, non me extraña que che vaya mal o negocio. Sale de aí, home, sale de aí. Non vais así. Ai. De que? É como non é tan fácil. É que non sei por onde meterlla. Aquí te tenemos dos hombres que te son dos inútiles, ¿eh? Ah, sí. Ah, dale tú entonces, dale tú. Bueno. No te puedo porque te tengo las uñas derramadas, ¿o no lo ves, eh? Ai, sabedes que? Que se abra el solo, que sea moito máis lógico. Ui. Para. Parece que xa abre por aquí. Ai, Mari Carmen. Para. Ya. Oh. Ai. Hello. Oh, carallo. Pero ¿y eso qué es? ¡Farrapos! Esto no te va a valer para nadiña, ¿eh? Para vosotros, ahí lo tenéis. Ala. Seguimos como estábamos. A ver qué hacéis con eso, ¿eh? Yo, a ver. Mari Carmen, algo se pode facer, eh? Carallo. Ou non? Oh. Ay, Dios, seguimos como Pues estábamos. ahí tenéis vuestro tesorito, ¿eh? Ya te me voy a descansar, que con tantas emociones te me estoy fatal, ¿eh? Seguimos como estábamos, comendo pescado e arruinándonos pouco a pouco. Que desastre. Ah, mira para aí o que hai. Joyas! Ouro, diamante, ¡mia! Un tesouro, somos ricos, Mari Carmen. Ainda que esta illa non sei se nos valerá para algún tesouro. ¿Cómo que sois ricos? Querréis decir que somos ricos, oh? No, Que falo que de no, nós temos un tesouro que vos non o quixestes. Bueno, carallo. Estamos nesta illa os catro. Así que o que haxa nesta illa será para repartir entre os catro, digo eu. Carallo, Alfrediño. Iso non o decías cando había catro farrapos. Vosotros no estáis acostumbrados a tener esas cosillas, ¿eh? Seguro que no sabéis hacer nada bueno con ellos, ¿eh? Ah, e tú que vas facer logo con elas? Comelas? Comerlas no, pero administrarlas sí, que vosotros seguro que las malgastáis todiñas, ¿eh? En que? Bueno, muller, se algún día nos rescatan nesta illa, vos non tedes nin idea de que facer con un tesouro. En cambio, nós sabríamos administralas, verdad? Mira. Pero dixestes que o que había no baúl era para nós, e agora é noso. É solo noso. Mira, nos tenéis que pagar por nuestro trabajo, ¿eh? Que es que nosotros nunca te trabajamos tanto como en esta isla, ¿eh? Pero se fixamos nós todo, que vos non sabedes facer nada. Ah, ainda estou pensando en outra cousa. É mellor que vos fagamos nós un préstamo para que nos paguedes o noso traballo. Mira esta muller, que logo aprendeu a levar as finanzas. Trabajo para ella, ¿eh? Vamos a Parecía escoitai unha cousa, vamos a ver. Ninguén de nós tiña este tesouro antes de chegar á illa. E aquí non nos vai valer para nada. Que cada un teña unha parte ou toda, non nos vai facer nin máis ricos, nin máis pobres. O que? Che parece? A nosotros sí, eh. A nosotros máis ricos sí que te nos hacía, eh. Ei, ei, mirade! Ven un barco cara aquí! Ei, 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 ei! ¡Vienen a salvar ¡Maravilla! Vaya, carallo, Mari Carmen, acabaron as vacacións. Bueno, acabáronse destas, pero ahora podemos comprar outra. Ei, ei, ei! Con que? Si somos un par de mortos de fame. Con noso tesouro. Con nuestro tesoro, eh. O tesouro é noso, que vale lo que xente. Pero si vosotros estabais pensando ya en malgastarlo en unas vacaciones, ¿veis cómo no estáis preparadillos para ser ricos o? Y luego tú para qué lo quieres. Para tenerlo, cuanto más tenga, más rica soy. ¿O qué? Pois mira, para telo a non gastalo, xa o tes aquí. Porque nesta illa é igual ter un cofre cheo de xoias con un cofre cheo de collos. Vale o mismo. Igual. Soitai, estou pensando unha cousa. Ese barco que ven aí a rescatarnos, se enteran de que temos un tesouro, van nos querer cobrar por rescatarnos. Carallo, é verdad. Carallo, ya está o noso tesouro. Claro. E non podemos deixar que ninguén nos lo quite. Home, mala leva. Por eso digo eu que é mellor escondelo. Pero se escondemos quedamos sin ir. Pero podemos voltar a buscalo no noso propio barco. Non, non temos barco. Nós non temos barco, non podemos volver por ir. Ah, dese xeito las casas te vuelven a su sitio. Si vosotros no podéis venir a buscarlo, pues para nosotros, Alfredillo. Pois non é xusto, porque o tesouro encontrámoslo nós, o baúl abrino eu, e vos non fixestes nada. Nada. Ay, Mari Carmenciña, es que hay gente que te nace para ganar y hay otra gente que te nace para perder, cariño. Venga, venga, vamos a esconderlo, chicos, que van a venir, Eu ¿eh? non me movo pa escondelo, e aquí hai xoias bastante. Se nos queren cobrar por rescatarnos, que nos cobren. Vamos ser igual de ricos. Igual, igual. Ou non? Sí. Pois ao carallo. Venga, Alfrediño y Paquiño non hai por aí, vamos a esconderlo. Non, Paco, tú non lle toques. Eu lle toco. Non lle toques, non, No. porque se o escondemos quedamos sin il. Eu lle toco. Bueno, muller, a ver, escoitadme unha cousa. A ver. Podemos voltar os catro xuntos no noso propio barco? Que vos parece? Eso parece. Bueno, eso parece nos ben. Vale, Pero unha cousa. Nós quedamos con a parte máis grande do tesouro, polos gastos do barco. Carallo! Alfredo, eras un pouco rata. Si ti estabas disposto a darlle a esos que veñen aí, dame a min que é o mesmo. Pois espera, é millor. Ah, carallo, e así vades quedar vos con máis cartos que nós. Non hai trato, eu non me movo. Boas tardes. E quen carallo son de vos? Ya cuando has venido a buscar, eh. Ay, os estábamos ya a puntito de morir de fame, eh. Sí, estamos moi agradecidos. Agradecidos. Oíche, din que están agradecidos. Sí, agradecidos. É como viñeron parar aquí. Pois mira, íbamos nun barco e naufragamos. O resto da xente ou está botando a partida no fogón ou están todos mortos. Que mala sorte. Verdade, Tomás? Sí, moi mala sorte. Bueno, tan mala suerte tampouco, porque nós salvamos. E agora vostedes ven.